Departamento de Memoria Histórica quere achegar a unha visión real a xente máis nova, que é a que realmente se lle está privando do coñecemento desta parte da vida, da historia do noso país, e que é moi importante que o coñezan, porque se non coñecemos de onde vimos, nunca seremos quen de saber a onde imos. A miña pretensión fundamental foi dar a coñecer, primeiro investigar e coñecer, e dar a coñecer a vida que resultou daquela traxedia, a vida que resultou daquela sublevación militar, para saber exactamente que foi o que pasou, como viviu a xente, que necesidades tivo, que limitacións tivo, en que condicións de vida viviu, cales foron os que se aproveitaron da nova situación, cales foron os que apareceron. Esta é a intención deste libro, saber o que pasou despois. Moitas destas historias pues, a quedan en mans da familia, ¿no? Dos fillos ou dos netos. Pero é certo que era moi difícil, non era nada doado conseguir que algunha familia se abrise, contase a súa experiencia, a experiencia do seu pai, do seu avó, para coñecela e para recoñecer, sobre todo para recoñecer, facer un recoñecemento público destas cuestións que aconteceron durante a Guerra Civil e a posguerra durante moito tempo, ¿no?